día a todas e a todos. Estamos aquí para presentar o que sería a primeira edición do Pinto Sáenz en Carballo, novena xa en España, a primeira vez que vamos a organizar aquí no noso concello. En primeiro lugar, agradecer a todos os presentes, a prensa, agradecer aos patrocinadores, de Carballo e a Fundación Luis Calvo, e tamén agradecer a colaboradores, como por exemplo o Bodegas Carballo e a revista científica Ceos Galegos, que nos van a proporcionar material para entregar, para fazer premios e sorteos para os presentes e tamén para os colletes que están aquí. Obviamente, a quen máis temos que agradecer son aos relatores que van a participar nesta primeira edición en Carballo. Vamos a presentar todos unha maneira breve. En primeiro lugar, vou a presentar a ausente, a Lucía Tasente, que por motivos laborais, para que saben como son as cousas, ela que está en Gante, en Bélxica, agora mesmo está de viaxe a un congreso aos Estados Unidos. Temos persoas carballesas pululando polo mundo adiante, divulgando a súa ciencia, non? Pois Lucía Tasente, estudiante de óptica, e ademais está entre as 20 óptica women's escolas en todo o mundo, que é unha das investigadoras do mundo da óptica máis importantes agora mesmo en todo o planeta, non? Lucía é unha das participantes do primeiro día do Pinto Sáenz en Carballo, que vai a ter lugar no Bar do Mercado. E tamén con ela estará, que ten aquí a dereita de todo, a Paco Blanco, reumatólogo, unha eminencia da reumatoloxía. Paco dalle a cabeza, pero é verdad, moi recoñecida no mundo da reumatoloxía, aunque vive en Zeta en profundas raíces carballesas. Tamén ese mesmo día, o lunes 13 de maio, no Bar do Mercado, tamén que vai a participar, aquí a minha esquerda, Begoña Nicolás, que, ainda que é un grado en física, na Universidade de Santiago, dedica sobre todo a matemática aplicada. Pois están as tres primeiras personas, están en lugar o primeiro día. O segundo día, nun bar, nunha taberna máis ben clásica carballesa, no bodegón de Pili, pois participará Kiko Toja, que está aquí a miña esquerda, que é especialista en farmacia hospitalaria e investigador e doutorado en medicina molecular. Xunto a Kiko, aquí a miña dereita, vai a estar tamén ese martes Patricia Seoane, que é licenciada en Biología polo USC, que agora mesmo, ainda que está aquí, dedicase a investigación na outra punta do mundo, en Xapón. O último día participarán, neste caso, tres mulleres de temáticas moi diferentes. Estará María Andrade, que é doutora en Socioloxía pola Universidade da Coruña. Participará tamén Eva Souto, que é a doutora en Dereito, a profesora de Dereito Penal da Facultade de Dereito da Universidade da Coruña. Tamén participará Vero Molón, aquí tamén a miña dereita, que é experta en inteligencia artificial. Ademais, Vero Molón forma parte do comité organizador, junto conmigo e con Cristina Velleira, que é a persoa que me faltaba por presentar deste evento que vamos a realizar en Carballo, como digo, 13, 14 e 15 de maio. Estas tres últimas mulleres, Eva, María e Vero, pois darán as súas exposicións, a súa divulgación científica na cafetería Vallinclán. Que agardemos que nos acompañe o tempo, non como hoxe, e o podamos facer na súa maravillosa terraza. Bueno, nada máis, vou deixar a miña palabra en lugar a Cristina, que vai explicar un pouquinho máis en que consiste que pretende o Pinto Sáenz, tanto a nivel local, como a nivel nacional e a nivel internacional, porque debemos recalcar que isto vai a ter lugar simultaneamente en 66 localidades españolas en máis de 20 países de todo o mundo. Simultaneamente, repito, 13, 14 e 15 de maio. Cristina, por favor. Ben, pois como decía Iván, é un festival de divulgación científica que se celebra simultaneamente en distintos países do mundo. Este ano son 22 e 67 cidades españolas, que se sumou unha última hora. Na provincia da Coruña participamos, ademais de Carballo,
cesión de investigadores e investigadoras e tamén incluso de material para o propio festival. No caso de Carballo, aparte de todos os objetivos de levar a ciencia ao gran público a través dos bares, que é un lugar onde se concentra xente de todo tipo e que é moi fácil chegar a toda a sociedade. No caso de Carballo tamén pretendemos desde o Concello continuar con unha liña na que levamos traballando xa nos últimos anos, que é de divulgación científica en todos os sectores da sociedade, a través de iniciativas como os talleres de robótica que se fan periódicamente, ou da primeira feira do Día da Muller Helena na Ciencia, que se celebrou este ano, pero que xa temos comprometida para o ano que ven, ou de novas iniciativas nas que tamén estamos traballando coa colaboración de Verónica Bolón, que está moi implicada en todo isto, tanto no Pint of Science, que en parte é culpa dela que celebremos en Carballo, como na feira, como noutras actividades. O que queremos é que os días 13, 14, 15, luns, martes e mércoles, somos así de arriscados, a xente enche aos bares para escoitalas a toda a súa maioría de mulleres, porque os temas son moi interesantes e ademais van nos permitir poñer en valor o aspecto, a cara máis positiva de Carballo, a cara de toda a xente de Carballo que está traballando en áreas completamente diferentes e que está facendo unha contribución importantísima á sociedade desde as súas áreas e que ademais representa ese Carballo que a todos nos gusta e que queremos seguir promovendo e que se siga visibilizando. E sin máis, pois xa le cedo a palabra a Verónica. Bueno, quería empezar agradecendo ao Concello que me deixe colaborar ou ter estas ideas que non sei se é algo bo ou algo malo, pero eu que son firme defensora da divulgación científica, pois poder facelo no meu pobo, pois obviamente é a miña ilusión, non? Hai que barrer para casa, eso, creo que é superimportante que fagamos ciencia, pero ademais transmitirlo a xente para que comprendan a súa importancia. E sobre todo este evento de Pint of Science, porque quizás algúns de nós estamos acostumbrados a ir non só a congresos, senón a colexios ou, sitios así máis informais, pero Pint of Science é super especial, porque seguramente poucas veces vestes unha charla nun bar. Eu ano pasado era a primeira vez que o facía, e o ambiente que me encontrei foi moi distinto a outros foros nos que estiven. A xente estaba moi solta, non? Era un ambiente moi informal, facían moitas preguntas, e quería animar a xente, ao público, a participar, que non pensen que van ser, por ser charlas de ciencia, temas que non van a entender, porque ainda que investigamos en temas cada un diferentes e que poden parecer complexos, pois vamos facer un esforzo por explicarlo a un nivel que calquera persoa poida entender. Ese é o objetivo real de Pint of Science. Serán charlas breves, de uns 20 minutos, para que tampouco a xente se nos aburra, e despois haberá un turno de preguntas tamén para que a xente poida preguntarnos o que queira e nós contestaremos o mellor que sepamos, e tamén para aproveitar e tomar unhas cañas todos xuntos ou o que sexa que quere beber cada un. Que para mí o ano pasado que participei foi super divertido, é unha experiencia que me encantou, e por iso estou tan feliz que agora o fagamos en Carballo, e animo a todo o mundo a asistir, ainda que eu creo que non imos poder nos bares, pero xa outro ano se eso facémoslo na plaza do Concello ou algo. E nada. Pois eu como reumatólogo teño que falar na verdade. Non. E a idea é transmitirlle a xente o que é a reina, porque normalmente hai un concepto equivocado do que é a reina, a xente non entende ben o que son as enfermedades reumáticas. Porque, o outro día, falando con un taxista en Madrid, os taxistas sempre din cousas que che deixan tantas, preguntoume que, pola miña profesión, me dixen que era reumatólogo, me dixen, especialista na enfermedade fantasma. Enfermedade fantasma. Porque non sei. Non sei. Un traumatólogo, é unha enfermedade. Un oso roto, vascular, tal. Pero o reuma que é verdade, nunca se sente reuma que identifica con dolor.
transmitirlle a xente o que é esa enfermedade que se está investigando, porque tamén hai outro dito que o reuma non ten cura. É verdade, casi unha enfermedade con cura, pero sí que teñen solucións. Algunas teñen cura, pero outras teñen solucións. Creo que vou pasar. María? Sí, hola, bos días, sobre todo, moitas grazas. Eu falarei desde unha perspectiva sociolóxica de algo que, bueno, polo menos a mí me parece fascinante, que é como interactúan ou como se relacionan conceptos como poden ser cultura, identidade, patrimonio, turismo, autenticidade, identidade, poder. Tratarei de poñer de manifesto con exemplos varias cuestións que entendo que moi probablemente nos farán despois reflexionar na próxima vez que estemos de viaxe. Como o patrimonio é un concepto que se construe socialmente, quen ten o poder para decidir que é ou que non é auténtico nunha sociedade baseada no turismo que mercantiliza e economiza absolutamente todo ou todos os aspectos da cultura. E nada, estas serán as miñas fundamentais. Bueno, eu vou falar de inteligencia artificial, que é algo que ahora todos nos sona ou creemos que sabemos o que é, pois a realidade é que a maioría non entendemos exactamente o que significa. Así que neses 20 minutos vou intentar dar unhas pinceladas do que é realmente a inteligencia artificial, que non é nada novo, senón que xa naceu a mediados do século pasado. Vou comentar un pouco como foi a historia e a evolución no momento actual que nos encontramos de explosión da inteligencia artificial e os desafíos aínda que nos quedan por conquistar. E nada máis, non vou dar spoilers, que veñan se queredes saber. Se me permitides, vai a facer ben, porque a última vez que falamos xuntas, falamos diante de nenos de 5 anos, la te explicou moi ben. Eso sí que foi difícil. Eso sí. Para nenos de 5 anos, río meu dos pares. Acordeme antes. Sí. Nada, vou falar de algo que é moi común para todos, que porque comemos, porque ganamos peso, todos sabemos a que comer, todos sabemos o que é facer exercicio, pero vou falar de un pouco quen é o noso controlador, que é o noso cerebro. Hasta aí non moitos anos non le facíamos moito caso a que pasa dentro do noso cerebro, porque nos obliga a comer ou a adelgazar. E vou facer eso moi sencillo, cales son os puntos do noso cerebro, as claves do noso cerebro, como a veces comemos sen querer ou engordamos sen querer e todo eso, pero bueno, vou intentar facer moi sencillito porque eu sou moi repelosa, pero vou intentar facer para todo o mundo. E nada, creo que o noso cerebro todos sabemos o que é, pero é un gran descoñecido para nós os neurocientíficos tamén, pero bueno, creo que a xente xa un poquinho máis que non só a mente pensa, senón que a mente é un traballador diario 24 horas que nos mantén vivos, por eso comemos e por eso mantemos o peso calmado. Esa é a opinión, señora, grandes gracias. Buenos días, gracias. Pues yo me dedico a la mecánica celeste, que son pues, el estudio de modelos matemáticos para intentar entender fenómenos dinámicos que tienen lugar en sistemas planetarios, por ejemplo, como nuestro sistema solar, donde se encuentra nuestro planeta, la Tierra, y entonces la charla va a estar centrada en lo que está rodeando ahora mismo la Tierra, y en particular tenemos un problema bastante grande ahora mismo con la basura espacial, y también hablar un poquito de asteroides potencialmente azarosos, mecanismos de defensa, así algunas pinceladas sobre este tema. Se me vou usar un pouco da palabra, porque os de Dereito temos ese defecto de cando non falamos que vayamos, a que se me permiten nada. Quería dar as gracias ao Concello de Carballo por organizar este tipo de eventos, porque os que estamos na universidade, eu además estou no campus del Piñero, estamos no tráfico de full, apartado de todo, ter a posibilidade de chegarnos á ciudadanía, levar o que nós facemos a un público diferente que temos todos os días nas aulas, pois é moi importante. E además creo que digo, agradezo desde a institución, moi ben representada por Verónica, por os compañeros, que eu organizado por mí, pois
últimos anos están levando os planes de colaboración nos que estamos participando, moi atractivos, en verdade. Entón, estamos vendo que as nosas siglas da UEPCA podamos traer os concellos e, sobre todo, no que nós estamos dando os mesmos tamén a UEPCA, pero terceira tamén a Carvalho, donde tamén a la Casadera, que curiosamente somos da mesma parroquia, pero coincidimos en Teams nun seminario sobre Big Data. No que non me preguntes por que cabe aí, pero seminario coincidimos tamén a semana pasada en Duala. Sí, deixo ir, Duala. Entón, quería tanto o concello, bueno, a verdade tan especial, porque a verdade que é curioso, non? Que despois está, por suposto, conta conmigo. E nada, eu vou a falar, como teño ese defecto de que me gusta o dereito, e ademais son unha firme, bueno, de todas as discriminacións, non? Penso que o dereito ten moitísimo que facer no ámbito das discriminacións, pois elixín, da que a minha especialidade son a educación e tal, pois para esta ocasión penso que é unha charla divulgativa sobre violencia de xénero e como o dereito especial a miña rama, o dereito penal, pode colaborar para mitigar todos os efectos negativos que están tendo a violencia de xénero. E a minha intención non é fixar os conceptos que é a violencia de xénero, porque creo que é un gran desconocido. Todo o mundo fala, pero creo que non sabemos exactamente que non é a mesma violencia de xénero que a violencia doméstica, que a violencia por identidade sexual, que a identidade de xénero, son cousas totalmente distintas, que confluyen con os etapas, pero que son diferentes. Entón, a minha charla era un pouco de fixar conceptos básicos e de como o dereito pode intentar reducir eses números que cada vez se levan máis este tipo de violencias, non? Que vemos moitas veces, pero que non as acabamos reconhecendo, porque non sabemos poñer o nome que realmente ten. Bueno, pues nada, buenas a todos. Gracias a José de Carvalho por organizar esta anterior, que parece fantástica. Para cerrar, tamén despois de falar todos estes magníficos ponentes, moi complicado, pero bueno, espero estar a altura no meu día e nos meus 20 minutos, pues intentaremos explicar un pouco como as diferentes moléculas que inserimos por vía oral, inyectables, sexan fármacos, alimentos, ou que sexa, influen ou viaxan por o noso organismo, como os condicionantes xenéticos de diferentes proteínas poden afectar, como cada un de nós é diferente, responde de diferente forma a estas moléculas, como chegan ao cerebro, como atravesa, como funcionan, un pouco tamén de patología da saúde mental, donde máis traballar. Pois quedaríamos Lucía Tasende, onde está, pois ela como experta en óptica vai a falar de nanomateriais e as súas aplicacións actuais, sobre todo no tema da luz, non? Como nanomateriais pois influen no alumeado LED, nas luces LED, e nas pantallas que temos hoxe en día todos, pois, un móvil ou nunha televisión. O sea, esa sería un pouco a charla que vai dar Lucía Tasende. Para pechar, pois, o alcalde que tamén ten facilidade de palabra, supone que dará algo. Bueno, ás veces o falar é o máis fácil, non? O problema é pensar, crear, ser innovador e aportar cousas, non? Neste sentido, dous a volta aos agradecementos. Ten que ser o José de Carvalho, que ten que estar moi agradecido a total disposición, non? Para facer esta xornada, que, por certo, que vos teño que decir que o normal é que vemos as pintas aquí encima da mesa xa para empezar a facer divulgación, non só os caretos de todos nós, senón que a xente vexa que son encontros lúdicos tamén, de aprendizaxe profunda, pero tamén para compartir ideas, para despertar curiosidades, ao mesmo tempo para revelar cuestións que poden estar na mente de cada quen, non? Bueno, pois eu que teño que felicitarvos, non? Pola iniciativa, é dicir, ao fin e ao cabo non partiu directamente do Concello, sino que partiu máis ben de Verónica e da propia universidade. Bueno, no, xa sabemos que é facilmente convencible. Ten esa gran virtude tamén, aparte das grandes capacidades, pues, para crear e para unar, non? Grupos e sempre con novas ideas e con novos proxectos, non? Estamos, digo, encantados de que Carballo sexa un punto máis de referencia para a divulgación científica, non? E ademais, como ben decía antes Cristina, non só en estas datas, senón que procuramos que a ciencia
actuando de maneira moi transversal ao longo de varias jornadas para que a xente de Carballo, sobre todo as familias, os máis pequenos, que se vayan atopando con algo que é tan cotián, pero que muchas veces que parece tan distante, non? Bueno, pois aproximada á ciudadanía eu creo que é fundamental, non? En ese sentido, pois eso, moitísimas gracias pola disponibilidade, pola colaboración. Seguro que 12, 13 e 14, non? 13, 14 e 15, bueno, pois 13, 14 e 15 disfrutaremos seguindo, bueno, pois aparte de tomando a necesaria cerveza, pois que ver como Carballo tamén é capaz de romper moitos estigmas, non? E que o que ás veces nos colocan como un castigo que tamén sirva para demostrar que en Carballo hai persoas de excelencia que levan o nome de Carballo e que Carballo é un conxunto, e todo ese conxunto que temos que ir conformando entre todos, pois pode facer unha divulgación tremendamente positiva de algo que queremos, donde decidimos vivir, donde decidimos estar, donde o que queremos transformar. Bueno, pois que esa transformación tamén sirva para que as persoas se den conta de que hai moitas maneiras de ver a cidade. Non a van a ver da mesma maneira pois unha persona que se dedica a reumatoloxía como outro que se dedica a temas de alimentación, como tampouco a ver da mesma maneira un neno ou unha persoa que ten que andar en silla de rodas. Bueno, pero é importante que esta sociedade sexa unha sociedade sólida e que todos teñamos oportunidade de ser felices nos sitios onde decidimos. Bueno, pois moi agradecidos, porque esperemos que este seja o primer ano e que virán moitos máis, porque de feito xa hai